3 meses despois do asasinato de Andrea Iturri tiña lugar na escena do crime a reconstrución dos feitos. O presunto autor, Yul Príncipe Casaguamán, era trasladado nun furgón policial dende a prisión ata o domicilio situado na rúa Doutor Torres en Palmeira, onde presuntamente acabou coa vida da súa exparella o pasado 19 de marzo. Percorreu andando os poucos metros que separan o lugar onde aparcou o coche aquela fatídica tarde ata a vivenda onde se perpetrou o crime. Alí relatou aos axentes como acabou coa vida de Andrea e tentou suicidarse posteriormente coa mesma arma. A Policía Nacional despregou un amplo dispositivo de seguridade composto por numerosos axentes e vehículos policiais que se encargaron de cortar os distintos accesos á vivenda. Ademais de cámaras, a policía chegou mesmo a utilizar un dron para documentar en vídeo a recreación de cara ao xuízo que previsiblemente podería comezar despois do verán. Coincidindo coa presenza do presunto asasino no lugar, medio cento de persoas concentráronse no adro da Igrexa de Palmeira, nas inmediacións do escenario do crime. Estaban convocadas polo colectivo Mulleres en Acción, co fin de amosar o seu apoio e solidariedade coa familia e achegados da vítima. Estamos aquí, sobre todo, para apoiar a nai de Andrea e a súa familia nestes momentos tan duros, nos que están revivindo todo o que pasou hai pouco tempo. E apoio, solidariedade e visibilizar este gravísimo problema que é a violencia machista, porque o asasinato de Andrea e de tantas outras mulleres é a punta do iceberg o que se ve, pero que aí debaixo hai moitísimas mulleres sufrindo a violencia machista. Xa o poñemos na nosa pancarta, non? Mata, pero tamén humilla, insulta, somete, agrede, e o día a día de tantas e tantas mulleres que non son libres. A nai de Andrea sumouse tamén á concentración. Rota de dor declinou facer declaracións, pero amosou a súa gratitude aos veciños que quixeron participar neste acto, que contribúe, en certo modo, a manter viva a memoria da súa filla.